O Pontevedra Club de Fútbol comeza a quentar motores para a vindeira tempada e o fai como é tradicional co trofeo Luís Otero, un clásico na cidade que ademais honra a un gran deportista. Honramos a un gran deportista, o temos presente e sigue na nosa memoria porque foi un deportista que non solamente foi moi relevante na provincia de Pontevedra e en varios equipos desta provincia, sino que foi a nivel nacional e a nivel internacional, é un dos grandes, non? Este encontro marca todos os anos o inicio de pretempada do Pontevedra. Nesta 60ª edición, o conxunto granate enfrontarase ao Racing de Ferrol. É o primeiro torneo do equipo desta tempada, no que hai que coñecer aos nosos xogadores para que efectivamente fagan unha tempada da que esperamos e agardamos esa unha mellor temporada aínda da que foi a pasada. É certo, como comentaba a presidenta, que estes trofeos esta vez son de Sargadelos. É certo que o último que gañamos tamén desta Deputación de Pontevedra era da Escola de Canteiros de Pollo, entón estamos modernizando os trofeos que entregamos, que pasaron de ser as típicas copas que dábamos sempre a trofeos que teñen un pouquiño que ver con oso. A presidenta do Pontevedra aproveitou o acto de presentación do trofeo para deixar claras as liñas sobre as que traballará nesta tempada o conxunto de Luismi. O equipo ten un 80% de renovacións, que é o que a xente pediu nese aplauso de 5 minutos no último partido da tempada en Pasarón, cando aínda indo perdendo e sabendo que xa non tiñamos opción de playoff, eles aplaudiron durante 5 minutos, dixo moito a directiva e dixo moito do que a xente pensaba. E por eso tomamos a decisión de renovar prácticamente a toda a plantilla. Tivemos 4, eu penso que temos 3 ou 4 novos xogadores, os restos son os da tempada pasada, que espero que se acoplen os novos canto antes e que a xente disfrute de verdade dunha nova temporada. O trofeo Luís Otero disputarase o 24 de xullo no Estadio de Pasarón. A entrada será gratuíta para os socios do Pontevedra.